Boiro volverá a ser sede do Deporte Base este sábado co Campeonato Galego de Voleibol na categoría infantil que se disputará no Pabillón da Cachada. O Campeonato Galego de infantil, onde están os mellores 4 equipos de Galicia, e un deles vai a participar, pues, o que quede campeón evidentemente vai a participar no Campeonato de España, así que por suposto desexarlle moitísima sorte ao noso equipo de aquí de Boiro, pero bueno, eu creo que xa ganaron, non? Porque estar entre os 4 mellores equipos desta categoría infantil, pois xa di todo do gran traballo que se está facendo na canteira desde este clube. Os encontros darán comezo ás 10 da mañá coa primeira semifinal entre o equipo local e o Club Deportivo Corbis. Es un día muy completo, empezará a las 10 de la mañana con la primera semifinal entre los locales, el Gialsa Boiro y el Club Deportivo Corbis, y a las 12 tendremos el Club Ciudad de Coruña contra el Aldebarán San Sadurniño. Entonces tenemos las semifinales por la mañana, por la tarde a las 4:30 será el tercer y cuarto puesto y a las 6:30 será la final. Os organizadores convidaron a cidadanía a chegarse a animar os xogadores nesta cita co deporte que contribúe a poñer en valor a canteira da que saíron destacados deportistas que compiten xa a nivel nacional como Jaime Arjones. Que Jaime chegara á selección nacional e chegara a desenvolverse como deportista profesional é un orgullo para nós como empresa, para nós como beirenses e tamén como parte do clube de voleibol. Como decía antes, creo que levo entregándolle medallas a Jaime dende infantil, que vino medrar como persoa e como deportista, e unha satisfacción ao final que un clube modesto, un clube de pobo, pois poda ter deportistas que cheguen tan alto. O noso campeón que ven desde Francia, desde recorre o mundo, representando a Boiro, moi encantados. E agora este fin de semana pois temos os máis pequenos, que un pouquiño o clube que busca crear esta base, estes valores, e que os nenos vayan aprendendo non só a competir, sino a convivir e a que a vida pois non só é pasalo ben, tamén pasalo ben, pero necesitamos un esforzo. Dende o Concello agradeceron á Federación a aposta por Boiro para acoller este evento, que avala o gran labor que dende hai anos ven realizando o Gialsa Boiro Voleibol, non só a nivel deportivo, senón como anfitrión de citas de primeiro nivel.